E damos conta da mellora na accesibilidade que se vai realizar na rúa Entre Murallas, en Porto do Son. O proxecto ten un prazo de execución de 2 meses e medio. O seu orzamento ascende a 88.835 euros con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña. A construción de unha pasarela fará máis accesible a rúa Entre Murallas, en Porto do Son, dando así resposta á demanda veciñal que utiliza esta rúa con frecuencia para acceder á estación do autobús. Trátase dunha obra que se vai realizar con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña e, ademais de facer accesible esta transitada rúa, vai mellorar o seu aspecto e tamén os servizos. Esta obra para tamén é moi importante porque aí é onde para onde temos a Marquesina, onde para tamén hai o coche de línea e por aquí baixa moitísima xente. Entón, o que lle pedimos aos técnicos é que nos salvara pois a pendiente que temos entre a carretera general e o que é aquí a calle Entre Murallas. Entón, vamos a facer a través dunhas plataformas en zigzag para que a xente, que decir, con a silla de rodas, pois poda baixar por aquí sin problema ningún e irá en zigzag. Aproveitando tamén pois as entradas das viviendas para salvar as entradas das viviendas e vamos a enlousar todo isto xa leva o nome, non? A rúa Entre Murallas. Aproveitando a actuación, o Concello quere devolver a esta rúa de Porto do Son o seu aspecto tradicional. Así demolerase o pavimento de formigón para comprobar se debaixo todavía se conserva a pedra orixinal. De non ser así, enlousarase de pedra nova. Entón, incluso vamos a mirar aquí debaixo, porque como vedes aquí en esta rúa, que tamén baixa da carretera general, todo era un lousado de pedra, e pensamos que aquí incluso pode haber tamén debaixo deste hormigón, e se somos capaces este vais a recuperar, se aquí tamén hai solado de pedra, pois tamén o intentamos recuperar e darlle pois unha sensación de máis rústico, non? Isto vamos tamén a cambiar aquelas escaleras todas, vamos a poñer de pedra, aquí vai haber todo un paseo polo lateral desta vivienda, vamos a encintar todo este solado, vamos a mirar se hai debaixo, senón tamén irá un solado así tamén rústico, e como vos dicía antes, tamén pois salvando pois o desnivel que temos desde a carretera general, non? Para que cada unha persona, especialmente unha persona maior que pode chegar no autobús, que normalmente entran todos por esta rúa, pois que non teña o problema ese de accesibilidade. Completarase a actuación coa dotación de mobiliario urbano na Praza da Fonte, humanizando o entorno, onde se realizará a renovación de tubases de saneamento e pluviais. Nesta placiña tamén levará un pouco de mobiliario urbano, para conectar tamén ca zona da Plaza de España. Vamos tamén a cambiar todo o que é saneamiento, abastecimiento, xa que levantamos a rúa, pois cambiar todo, poñelo todo novo. Aquí incluso pois tamén vamos a cambiar o tema destas rejillas porque o ser pendiente tamén acumula moita agua. Nada, isto nun plazo de 2 meses e medio pois vai ser unha realidade. O proxecto comezará esta semana con prazo de execución de 2 meses e medio. O seu orzamento ascende a 88.835 euros con cargo ao Plan Único da Deputación da Coruña.